equipo que ten canteirás do ano pasado sacados de Primeira Federación, o xogo que está desplegando, o potencial que ten este equipo de cara ao futuro, eu a Claudio doulle moito, eh. A pesar de que o lóxico e o normal sería decantarse por Berizzo por todo o que fixo, eu quédome con Claudio Giráldez. Eu con Claudio estou. Atención. Eu quédome con Claudio, a muerte. Bueno, a ver, al final la mejor temporada del Celta también ha sido con él, porque por mucho Mostovoy y mucho que tuviésemos, nunca habíamos llegado a semifinales de la UEFA. Pero es que hizo el equipo él, entonces él fue el que vio a un Augusto de pivote, él fue el que vio un Krohn-Dehli de medio centro, Berizzo hizo muchísimas cosas bien. Pero a mí es que Claudio Giráldez me parece una cosa aparte, o sea, por decirlo así, un superdotado del fútbol. Él en su cabeza estará tener años en el Celta, pero yo creo que le van a llegar cosas irrechazables. Yo creo que va a hacer cosas muy grandes en el fútbol y yo me quedo con Claudio. Me duele mucho por el Toto, me duele mucho, pero yo creo que con Claudio no, todavía no es consciente la gente de lo que tenemos. De que poida chegar un momento no que poida ter unha oferta irrechazable. E ahora miro fijamente a cámara e digo: Marián Mouriño, se me estás vendo, chegado ese momento, márcate un Ferguson. Eu non quero tirar un pouco contra a corriente, pero hombre, eu creo que tirar moito de presentismo por a Giráldez por diante do Toto Berizzo. Non sei cual dos dous incluso no, está sacando máis rendemento á plantilla que tiña, porque ollo que a plantilla co que o Toto se plantou en Old Trafford en unhas semifinales da UEFA. E despois, home, que aquel Celta para min xogaba bastante mellor o Celta do Toto que este Celta de Claudio Giráldez por ahora. Malia todo, penso que Giráldez sí que o vai superar en primeiro lugar porque creo que aínda ten moito margen de mellora, porque creo que o seu sitio do Celta, neste caso, si temos un Iago Aspas que por moito que lle quenten as orellas vai quedar no Celta, pois Claudio Giráldez creo que si chega a unhas semifinales de UEFA e non lle pagan os millóns que pedía Eduardo Berizzo, pois Claudio Giráldez non se vai ir, sino que se vai quedar no Celta, malia todo. Pero, hombre, a fecha de hoxe, finales de 2024, falar dun entrenador por encima do Toto nos últimos 10 anos, creo que tirar un pouco as cousas de madre. Creo, creo.